Coidarse físicamente é unha constante de todo o ano, pero co comezo do 2026 agárdase un incremento das matrículas. A xente nova é a que máis aposta por acudir ao ximnasio de forma regular. As salas dos ximnasios comezarán a encherse de deportistas pasadas estas datas do Nadal. Algún dos propósitos do ano novo soe ser o de baixar peso e mellorar a forma física, algo que comezará a notarse co maior número de matriculacións no mes de xaneiro. Ahora as fechas boas son despois, dentro de uns 15 días, despois da primeira semana de xaneiro, é cando realmente empeza a vir o que é o volumen de todo o ano. Xa, estas festas, si, están vindo rapaces, hai grupos, pero o fuerte ven despois. Polo de agora, constátase que o 2025 foi un ano no que os veciños e veciñas da comarca apostaron polo deporte e por coidar o seu físico. A verdad que dentro do Covid para aquí houve un incremento importantísimo de xente, sobre todo xente nova, que queren estar no mundo do deporte, de salud, e coidanse a imagen. A verdad que sí, que temos unha boa cantidade de xente nova. E sinala que teñen principalmente unha meta a hora de anotarse ao ximnasio. Penso que a xuventud pensa máis na imaxen que o que realmente o que é a salud, porque eles o tema da salud pois sí poden estar baraxando, pero máis é o tema da imaxen. Actualmente acode aos ximnasios xente de todas as idades, aínda que a meirande parte son persoas de entre 15 e 40 anos, polo que os máis novos comezan antes a adestrar nas máquinas. Xa era habitual, pero no que é o tema de nas máquinas, o cardiovascular e todo isto, sí que foi importante, houve unha baixada de edad para empezar a iniciarse no tema das máquinas. E despois no tema das artes marciais, por exemplo, aí xa desde cativos en grupos gordos. O principal obxectivo das persoas que comezarán no ximnasio é queimar os excesos do Nadal. Porque en Navidades sabemos que sempre se incrementa o peso, sempre hai unha subida de peso. Calcúlase que as subidas poden ser entre 3 e 5 kilos. Para 15 días de Navidades é unha barbaridade. E volver despois á normalidade pois é difícil. Que pasa? Que a xente aproveita ese momento para, aparte de intentar eliminar o sobrepeso das Navidades, pois tamén eliminar algo máis que sobra para prepararse para a temporada, pois despois para o verán, primavera, verán, estar un poquinho mellor de salud e de volumen. Sen embargo, tamén hai quen segue a adestrar nestas datas por rutina e para seguir estando en forma. Obviamente son fechas moi importantes, é tempo de aproveitar ca familia, é igual que pases unha mala semana en canto comidas, entrenos, pero o importante é pasar tempo ca familia, porque é unha cousa que sucede unha vez ao ano e non está para sempre a familia. Hai que aproveitar, podes entrenar, pero é igual se te perdes algún entreno, algunha comida. É máis importante estar ca familia, non vai estar para sempre. E sobre todo estas fechas hai que aproveitar. Eu, por exemplo, empecé despois da cuarentena a entrenar, empecé sobre todo porque non me gustaba a condición física que vin a cuarentena, porque tiña kilos de abondo. E, bueno, empecé a entrenar, foime gustando, fui conectando a xente, porque é algo que considero que é moi importante o ambiente. Pode te axudar moito a mellorar ou non. E anima a todas as persoas que dubidan se comezar ou non a ir ao ximnasio a que den o paso. A ver, hai xente que pasa moita vergonza, pero eso dá igual, a xente dá igual o que fajas, mentras que non fajas cousas raras, se vas a entrenar e buscas coidar a túa saúde ou mellorar o teu físico, non deberías probar a vir. É algo que, sabes, vaiche sentar a ti ben e vaiche dar confianza. O problema é empezar, despois manterse é máis fácil. Eu, de feito, empecé grazas a miña irmán, ela deixou-no eu seguín, de feito, desde 2020 ata ahora. Agora agárdase a mediados do mes de xaneiro para recibir aos novos usuarios que acudirán a adestrar a un centro que conta con diversos servizos. Nos na sala de musculación non temos monitor directamente, pero, por exemplo, cando temos xente nova, prepáraselle o que vai a facer, un programa, estás os primeiros días con el, se lle explica todo ben. A gran maioría da xente agora realmente non quer un monitor con el cada máquina que está indo, en cada repetición, queren unha preparación global, xenérica, e despois se hai algo puntual que hai que acrecentar, incrementar, estar encima, correxir, o que sea, facémolo. Co inicio dun novo ano son incrementarse os prezos de alimentos, produtos ou servizos,
Sen embargo, no seu caso, a tarifa de 40 euros mensuais manterase. Nos vamos manter os precios, a verdad que son uns precios que pensamos que está ben, non, tampouco son momentos de andar subindo moitos precios, que xa o IPC está bastante alto, estes últimos anos se incrementou, o ano pasado subimos precios, este ano non vamos a subir. A verdad que pensamos que así está un bo precio para que a xente poda vir. Cota que inclúe libre acceso á sala de musculación e ás actividades que se realizan no gimnasio.